Aparatoso accidente o que se rexistraba esta mañá, pasadas as 9, na autovía do Barbanza. O suceso producíase no quilómetro 15, á altura de Rianxo, nas coñecidas como curvas de Vilas. Por causas que están a ser investigadas, un camión de gran tonelaxe que circulaba a dirección Padrón Ribeira saíuse da vía e acabou colidindo frontolateralmente contra a mediana da autovía, atravesando mesmo ata o carril da dirección contraria. Por fortuna non houbo que lamentar danos persoais. O condutor e único ocupante do camión resultou ferido de escasa consideración. Foi un gran susto para el, pero tamén para o resto de condutores que circulaban nese momento pola vía e que presenciaron o accidente. Ata o lugar do suceso desprazáronse numerosos medios de emerxencia. A Garda Civil de Tráfico e a Policía Local de Rianxo encargáronse de regular o tráfico na zona do accidente, sendo necesario o peche temporal dun dos carrís. Tamén colaboraron no operativo efectivos do Parque de Bombeiros de Boiro e persoal da empresa de mantemento da propia autovía, que se encargaron da limpeza dos cascallos do camión, que quedaron esparexidos polo vial, e tamén dos restos de aceite e gasoil que había sobre o pavimento.